Xa vedes que chegamos ao Banco de Loiba, os bancales máis maravillosos de Europa. Non é só vir e sacar a foto, hai que sentarse e disfrutar. Evidentemente, se hai cola, pois non podemos estar tanto tempo, pero se ves nun momentiño como este, pois sentarse, disfrutar do sonido do mar, das vistas. Ese é o turismo slow, ese é o turismo que merece Galicia. Que tal, rapazada? Pois estamos no epicentro do Festival de Ortigueira, como podedes ver. Estamos aquí no que é na plaza, na Alameda. Estamos donde é o Porto Deportivo e a maioría da vida do concello, con bares, restaurantes, etc. Como podedes ver, con vistas á ría, un sitio tranquilo, un sitio no que poder disfrutar con cativos e, bueno, da restauración do lugar. Así que non vos perdades o Concello de Ortigueira. Estamos no muiño de Mareas de Senra, no Concello de Ortigueira, e, bueno, vos me diredes que ao fin e ao cabo sabedes moito máis que a min, sobre todo cada un da súa zona, non? Pero eu ata agora só coñecía un concello que tiña 3 tipos de muiños, e era o Concello de Catoira, na provincia de Pontevedra, que tiña muiños de vento ali no alto, tiña muiños de río no centro, máis ou menos, e un pouco máis á beira do mar, pois tiña un muiño de mareas. Aquí no Concello de Ortigueira pasa o mismo. Na torre temos o muiño da torre, que é un muiño de vento. Temos nas ribeiras do Sor, temos os muiños de río, e aquí na Senra pois temos os muiños de mareas. Como vedes, facíase un cerrado cunhas comportas para poder manter a auga e poder gestionar con ela pois os muiños, e porque claro, como a marea baixaba, non tiña un caudal constante como tiñan os ríos, non? Entonces, con esas comportas, pois aproveitaban e pechaban a auga para que fora salindo ao seu gusto, como unha presa, pois como pode ser en Dumbría ou noutros lados. Así que non vamos a deixar de aprender da nosa terra, esta vez no Concello de Ortigueira. Pois nada, estamos aquí no Concello de Ortigueira, coa Igrexa de Santa Marta, o Concello, que forman un conxunto arquitectónico histórico, a verdade, moi interesante, non o perdades. Veña, continuamos. Estamos aquí no Piñeiral de Morouzos, en Ortigueira. Normalmente isto está así vacío, pero como ben sabedes, isto se enche hasta o bote durante o Festival de Ortigueira, porque esta é a zona de acampada, aparte está a playa de Cavalar aí ao lado, e é a verdade un sitio estupendo para gozar e como non, pois da convivencia do Festival de Ortigueira, non? E bueno, pois aquí nos tedes gozando de Ortigueira, do Ortegal, da provincia da Coruña, Ferrolterra e do paisaxe que sabe. Así que continuamos, xa cho dixen. Bueno, pois aquí estamos xunto ao porquiño Antón. Antón, a historia de Antón ven dende o século XVIII, que querían construir unha capela para o Santo Antón, e unha maneira de recaudar fondos foi criando un porquiño e sortéano en Nadal. Logo iremos a ver o de verdade, porque cada ano hai un Antón novo
E, bueno, aquí teñen o Antón que anda ceibo polas calles e todo o mundo coida porque a calquera deles se pode tocar. Entonces a nadie se lle ocurre maltratalo. Así que nada, continuamos en Espasante, Ortigueira. Xa pouco nos queda que ahora vamos ir cear as palomas. Bueno, pues estamos aquí dándolle a visita a Antón. A ver, Antón, ven pa aquí. Mira, temos a oportunidade de entrevistar aquí a un dos coidadores de Antón, ainda que a verdade é que coida o todo o povo de Espasante, non? Sí, todo. Cando é a festa na que sorteades o Haces en Reis, ahora, hay en lotería. Reis? Hay tanto lotería de San Antón como hay rifas de Papa. Ok. Pero la festa es el 13 de junio. O 3 de junio, pero sortease, Sorteas en Reis, sí. pero ainda lle falta algo por dar, ou? Sí, Bueno. es bastante grande. Moi ben, por nada, moitas gracias. Antón, hasta logo, Y ahora sabes que yo voy a dar a hacer los Bueno, Cae pues de cine nós Antón. tamén vamos a ir aí a Paloma, se chama, non? Sí, perdón. Pois nada, vamos ir ás Palomas a cear, porque esta é a provincia que ten os paisaxes que saben. E entón sabe ben. Ala, hasta logo. Bueno, rapazada, rematamos con Ortigueira. E como a Coruña ten un paisaxe que sabe a cousas gourmet. Nada de comidas rápidas así destas. Así que continuamos. O próximo, cariño.